O Pleno de Ribeira aprobou o seu orzamento para este 2025, ascende a 29,7 millóns de euros e foi respaldado polos votos de PP e PDBI. Os concelleiros Suárez Puerta e Furones abandonaron o Pleno tras a primeira intervención. Este mércores celebrouse no Concello de Ribeira un pleno extraordinario e urxente no que se tratou a aprobación dos orzamentos municipais para 2025, un suplemento de crédito de 1,7 millóns de euros e un crédito extraordinario de 130.000 euros. O proxecto do presuposto recollía un montante de 29.756.460 euros, iniciativa que a alcaldesa local María San Pedro considerou esencial. A vital importancia, como en calqueira casa, de equilibrar unhas contas. Falamos de contas e equilibrar os ingresos co gasto executado, algo que tería sido imposible se no anterior pleno non dedicásemos pois a dotación económica do POS a gasto corrente. Houbera sido imposible, como digo. En segundo lugar, é necesario tamén, para poder aprobar o que é a oferta de emprego pública, e non perder a taxa de reposición, é dicir, esas plazas que están vacantes por xubilación de calqueira dos traballadores desta casa. En terceiro lugar, polo noso compromiso cos pequenas e medianas empresas, cos autónomos que contan con facturas pendentes de pago neste concello. A responsable da área de Facenda, Herminia Pouso, debullou os puntos máis importantes do documento. Estamos a cumprir co obxectivo de estabilidade orzamentaria con un superávit de financiación de máis de 1.800.000 euros. Estamos cumprindo ca regra de gasto cun marxen de máis de 7 millóns de euros. Temos un aforro neto calculado en base á última liquidación do exercicio 2024 cun resultado positivo de máis de 1.500.000 euros e destacar que o nivel de endebedamento está nun 53,33%, unha porcentaxe moi inferior a ese 110% de límite que nos marca a norma. Apuntou a procedencia dos ingresos e fixo fincapé nos gastos recollidos no orzamento. Total de máis de 14.881.000 euros e logo en importancia a nivel económico dentro dos capítulos teríamos o capítulo 1 de personal que vai a 9.490.000 euros que supón o casi o 32% dese total do orzamento. Este capítulo 1 sofre un incremento superior ao 1,30% ou 35%, que corresponde a recoller eses incrementos retributivos que viñeron marcados pola norma do Estado, que era o 0,5% para todos os salarios dos empregados públicos. Pola parte da oposición, a primeira en intervir foi a concelleira non adscrita Tania Redondo. Antes de falar de números, gustaríame falar de persoas, porque un orzamento non é unha contabilidade. É a vida da xente, é o día a día dos nosos barrios, é o que funciona e non funciona no noso concello. É tamén o traballo de quen estamos aquí sentados representando a miles de veciños que confían en nós. Por iso quero comenzar comentando algo que pasou a min durante estes días que me parece bastante importante. A documentación dos orzamentos foi entregada polos grupos o venres na xunta de portavoces, pero eu, como concelleira non adscrita, non poden entrar nesa xunta, pero tampouco recibín o documento como recibiron os meus compañeiros. E vime na situación de que chegaba o sábado e non tiña ninguna documentación, a cal tiven que pedir o sábado pola noite para poder estudiala durante o domingo e durante estes días. Pregúntome, isto é igualdade de condicións? Na súa valoración afondou en diversas cuestións como a limpeza das rúas. Na súa quenda, o concelleiro Juan Luis Furones afirmou que lle sorprendeu que na memoria se incluíra que o actual goberno só levara no cargo 30 días para facer este orzamento. Días, según a señora Pousos, en estes 30-40 días agora, dende que se redactou a memoria, os técnicos de intervención estuvieron traballando tanto, o resto do ano debió ser que ustedes consideran que non traballaron nada, ¿no? Debe ser que a subida de sueldo a señora concelleira pues estimulóis bastante. Dicen que estas cuentas ejecutadas se que van a forrar 1.859.000 euros, e eso todo son no mes de decembro, porque é o que queda. Despois andan con cousas que se revisións médicas, que se un nivel de endeudamiento, que se van cobrar un 13% menos que cobraban os concelleiros do goberno anterior. Permítame recordar que neste concello, ahora mismo no goberno, un dos dous grupos porcentualmente aumenta su gasto prácticamente en un 21,6%.
un dos dous grupos que o compoñen. Despois están a falar de 15.000 euros das obras de Cerqueiras, cando o plan teóricamente dá 6,5 millóns. Quen abandonou o pleno tras a súa exposición. O que eu quería decir es que non me vou prestar esta pantomima democrática ou aparentemente democrática ou Perdone, señor Furones, non está no uso da palabra, señor. Logo colleu a palabra o socialista Francisco Suárez Puerta, que fixo referencia á intervención da alcaldesa e afirmou que se cumpre o PEF é porque no eido económico non se fixeron malas cousas antes do cambio de goberno. Viable cadrar as contas. En segundo lugar, estamos en outubro sen presupuesto, ben a responsabilidade de facer o presupuesto, dende logo, non corre da man nin de festexos, nin de turismo, nin de ningunha das áreas que eu levaba, e polo tanto, bueno, nese aspecto, habería que lanzarlle a pregunta a quen corresponde, que está dentro do seu grupo. En cuarto lugar, se di, basicamente, que o que se fai con este presupuesto é plasmar a execución do gasto. Eu pregúntome se non se podía plasmar de forma previa a moción de censura ou hai que facer un presupuesto ahora en 30 días porque antes non era viable, era imposible. Quen tamén abandonou o pleno. É igual que o señor Furones, unha vez acabo de intervir, deixolles, poden contar a miña intervención como abstención, e xa como hai videoacta, xa os verei desde a miña casa porque non me quedo a aguantar máis isto. Boas noites, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez Puerta, é vostede un artista botando balóns fora. Pola súa banda, o BNG, encabezado por Luis Pérez Barral, sinalou que era o mellor escenario para mirar para diante, non cara atrás, e tamén para decir as verdades. Os membros que hoxe conforman o goberno municipal fostedes incapaces de presentar un só folio coas medidas básicas que querían emprender ao longo deste ano e medio que resta para emprender unha cita electoral. A iso tamén se plasma neste documento económico. Non podemos ignorar a altura do ano na que estamos, xo dicían vostedes. Estánse presentando unhas contas prácticamente en decembro. Efectivamente, a concelleira responsable de elaborar o orzamento non o fixo en tempo e forma precisamente por iso, porque nos últimos meses, como ela ben dixo, estívose dedicando, ocupou o seu tempo, a manobrar por detrás de costas aos compañeros e compañeiras do goberno, pero tamén traizoando ao seu propio electorado e faltándolle a confianza que lle deu no seu día o pobo de Ribeira. E pechou as intervencións a popular Ana Barreiro. En verdade que apenas en 30 días fomos quen de traer este pleno un orzamento que en realidade lle correspondía traer a vostede, señor Barral, que leva máis de metade do ano supuestamente gobernando este concello. Pero como se fai? Mire, faise traballando. Nin se fai argallando, nin se fai con ese tema oscuro que sempre trae vostede aquí para justificarse, faise traballando. É así de simple, non hai nada máis. E este, polo tanto, un acto de total responsabilidade que trae este goberno conformado polo Partido Popular e polo PBBI. Finalmente, o orzamento foi aprobado por 13 votos a favor de BP e PBBI e 6 abstencións de BNG en non adscrito.